Segundo fontes próximas á investigación, todo indica que os principais focos onde están a traballar tras a reapertura do caso de Sonia Iglesias son a vivenda familiar e o cemiterio de San Mauro. Unha destas evidencias é que onte unha das preguntas que lle realizaron a Julio Araújo está neste punto, en saber se fixo algunha intervención non autorizada no panteón familiar. E outra das preguntas estivo centrada en si pasara por esta parroquia de San Mouro o día da desaparición de Sonia Iglesias. Cabe lembrar que Julio Araújo se acolleu o seu dereito a non declarar e, polo tanto, non respondeu a ningunha destas preguntas na comisaría da Policía Nacional. O que si sabemos de momento é que a xuíza do xulgado de instrucción número 3 autorizou 2 rexistros. Un foi o da Casa da Familia de Julio Araújo en San Mauro, un lugar onde estiveron traballando un total de 2 días e preto de 13 horas, e outro nun taller de Vilalonga, onde se fixo o rexistro do coche da muller que David Araújo tiña no momento da desaparición de Sonia Iglesias. Lembramos que nestes momentos David Araújo, o seu irmán, tamén está investigado policialmente nesta causa. Segundo algúns medios de comunicación a nivel nacional, a Policía Nacional baralla que o corpo de Sonia Iglesias podería estar enterrado no panteón da familia Araújo do cemiterio de San Mauro. Segundo esta hipótese, paso necesario sería exhumar os cadáveres enterrados neste panteón e analizar os restos para determinar se algún se corresponde co da desaparecida. Pero se trata dunha actuación que os xulgados adoitan autorizar con moitas reticencias, dado o impacto psicolóxico que supón para as familias. De momento, o xulgado de instrucción número 3 non deu nin conta con dar ningunha orde xudicial de rexistro para ningún outro punto. Fontes xudiciais confirman que, en todo caso, os rexistros autorizados pola xuíza instrutora xa concluíron.